non só non gañou, senón que acabou perdendo preto do final. Sí, ademais, na casa está a ofrecer moitas dúbidas. Nos últimos encontros o equipo non está a ofrecer o nivel que se agarda del, non? E na casa únicamente gañou un partido de 3. Mas que ti do Racing, claro que todos agardamos máis, non, sempre deste equipo. Sí, bueno, a ver, non os que están, creo que hoxe o millor lle faltou un pouco máis de sabían que a maneira que lle tiñan que xogar a este equipo, e sabían que tiñan que ter paciencia, pero a velocidade non vai non está en contra da amplitude, non? Hai que mover o balón un poquinho máis rápido para facerlle daño a estos equipos que se encerran atrás, non? E sabían que iban a salir a contra e así lles creaban o peligro, pero nestos momentos eu creo que se bota de menos un pouco este xogador que Joselu, que desatascaba todos estes partidos, non? Claro que Joselu aporta moitísimo. Claro, claro. Claro. Diego, Racing acabará arriba? Seguro que acaba arriba. A verdade é que este resultado sorprendeume moito. Pero no Valcarnero estaba a facer ben as cousas, gañou Cerceda. Pero sí, é o típico partido que o Racing, se quere estar arriba, ten que gañar. E con Joselu as cousas sabían salirlle ben, pero bueno, xa volverá. Pois cando volva será importante, sen dúbida, para este equipo, para un Racing que Rocío buscou o gol, pero que ao final, bueno, pois iso que máis doe, non? Ás veces, cando non podes gañar un partido, cando menos empata. Neste caso non o puido conseguir. Pero no Valcarnero vímolo xa en xornadas anteriores, na primeira, por exemplo, contra o Cerceda tamén. É un equipo que sabe moi ben cales son as súas características, as súas condicións e aproveitas moi ben. É un equipo moi intelixente que coñece moi ben as súas limitacións e explota as súas virtudes. E eses equipos que se coñecen tanto nunca son fáciles. É que xusto dicilo, gañou grazas a este golazo, porque o remate non é nada sinxelo. Hai un pouco coa espinillera, parece. Pero é que estes remates coa espinillera acostuman a ir onde queres que vaya. A verdade que sí, que vai o pau. Presionou ata o final o Racing para salvar cando menos un punto, non tivo ocasións moi claras, bueno, remates tampouco excesivamente, faltoulle algo de picante tamén, arriba ten problemas para facer goles o Racing, bueno, vamos ver que dicía Tena ao final. Cuando un equipo pues bueno, tiene tanto tiempo el balón pero no es capaz de generar ocasiones de gol, pues es que tenemos que mejorar en ese sentido, que el equipo sobre todo tiene que trabajar, pues sobre todo tenemos que trabajar, y yo como máximo responsable, con la gente de arriba para intentar pues bueno, ser más verticales, ser más descarados en ataque y atreverse más contra el contrario para intentar sobre todo crear ocasiones. Bueno, de momento a grande